Baión es una parroquia importante, entonces como el único. O alcalde de Vilanova anunciou a creación dun vial alternativo á estrada de Baión. Durán afirma que decidiron realizalo ante a inacción da Deputación de Pontevedra. Por supuesto que la carretera de Diputación, la carretera primitiva que recorre todos los núcleos, es fundamental para Bayón. Pero mientras no hay eso, y aprovechando la concentración, hemos, en colaboración con la Consellería de Medio Rural y sobre todo con la Dirección General, con Ángel Dubois, hemos preparado una alternativa, ¿no? La visitamos, la estudiamos, también vino el delegado Tourís, y entonces hemos empezado ya a actuar en ella de forma conjunta. Un vial que percorrerá unha boa parte do camiño francés de Baión que continúa en Pontearnelas e que terá unha anchura de 6 metros. Parte da rotonda da gasolineira de Pontearnelas e continúa ata a estrada de Vilagarcía a Pontevedra, tal e como afirmou o alcalde, suporá unha mellora na comunicación. Entonces supone una comunicación nueva, no solo importante para Vilanova, sino para más sitios de la comarca. Toda la población de la zona del entorno de Puente Arnelas, tanto de Cambados como de Ribadumia, podrán coger este vial y venir, creo que es el vial más corto que tienen, por ejemplo, ir a Caldas. Segundo Durán, xa se está traballando no mesmo, espera que este rematado de aquí a 12 meses. O trazado comprendería un percorrido de algo máis de 4 quilómetros.